1:14. Acaba de hablar, acaba de comparecer la alcaldesa de Santiago, Goretti San Martín. Bueno, compareciendo en la subasta de las uñas de San Lázaro, a la que, como es tradicional, buena parte de la Corporación Municipal de Santiago se ha dado cita. Entre ellos, Borja Verea, portavoz municipal del Partido Popular. Moi buenos días. Bo día. Bueno, que tal a subasta das uñas de San Lázaro? Toda unha tradición compostelana. Pois sí, unha tradición que construe cidade. Ademais, nestes tempos que todo vai tan rápido e a veces perdemos incluso pois as referencias, todas estas tradicións que nos suxeitan ao que somos, hai que apostar por elas, defendelas, pois dende o noso posto de representación pública, por suposto, estar ali botando unha mao e tamén aproveitar para escoitar os veciños, que é moi importante, porque son os que realmente coñecen, sinten e saben como mellorar esta cidade. Bueno, pois a que ven vostede coa información directa que lles comentaron os veciños de San Lázaro. Non sei se hai problemas moi puntuais de San Lázaro, no conxunto, en fin. Sí, repítese algo que está en todos os barrios, en todas as parroquias, ese malestar xeral por unha situación que está a vista de todo o mundo. Nunca a cidade estivo tan mal cuidada. E aquí, pois, cabe todo o que estamos vendo, non? Suciedade, mantemento das aceras, mantemento das carreteras, autobuses, todo o que se está facendo cos desbroces, coa maleza, bueno, pois unha situación que chega ata a falta de decoro, de hixiene mínima, non? Eso hai que darlle unha volta canto antes, porque non pode seguir a cidade nesta liña de deterioro, non? Ora vou preguntar polo tema do turismo, nova que fai un intre, escoitábamos aquí en Onda Cero, que Coruña de novo superou a Santiago en canto a visitantes no conxunto, nos meses de decembro, xaneiro e febreiro. Tamén lle vamos preguntar polos datos de criminalidade, que segundo se desprende desta información que xa hoxe publicada na Voz de Galicia, pois somos a cidade con maior índice de criminalidade de Galicia, pero, se está falando e moito dende esta fin de semana da situación que viven os veciños de San Pedro de Busto. Acaba de falar a alcaldesa Goretti San Martín, insiste que a chegada do autobús á parroquia de Busto será a primeira cuestión que aborden coa empresa cando se adxudique o contrato de transportes. Acabamos de falar con José Antonio Montaos, presidente da Asociación de Veciños de Busto. Nos di que a votación da posible escisión do Concello de Santiago non se apraza, se pospone, pero aínda está así. Piden a dimisión do Concello de Mobilidade. En fin, señor Verea, como ve vostede a situación que están vivindo os veciños de Busto? Pois a que tremendo decadencia, non, nos está levando esta alcaldesa, este goberno do BNG, ata o punto de que santiagueses, como son os veciños de Busto, ameazan con deixar de ser santiagueses. Isto é do que estamos falando. A esta situación nos está a levar esta alcaldesa, este nefasto goberno de BNG. Santiagueses que ameazan con deixar de ser santiagueses, porque están cansados de tanta mentira e porque están indignados con tanto abandono, non? Eu dicía hoxe en rolda de prensa, preguntaba, cantas veces estivo a alcaldesa en Busto? Cantas veces estivo a alcaldesa en Busto? E que se lle preguntara aos veciños de Busto cantas veces estivo a alcaldesa e que se compare, porque na política tamén hai que poñer en valor o que se fai. Cantas veces estivemos nós e cantas veces estiven eu na parroquia de Busto. E non pasa únicamente aquí. Temos un goberno encerrado nos seus despachos, nas súas moquetas de Raxoi, rodeado dos seus aplaudidores, dos seus asesores, de todo eso que montaron ao redor da alcaldesa, e completamente desconectados da realidade. Uns santiagueses ameazaron con deixar de ser santiagueses. Ata ese punto de decadencia está levando esta señora a nosa cidade. E remato xa, Ramón, non pode ser que nos tome por tontos. A semana pasada dixeron os veciños de Busto que non ia haber autobús porque non cabían. Eso que dixeron, non vai haber autobús porque non caben nas vosas carreteras, nas vosas pistas. Hai o revuelo mediático, montase o lío mediático, salen todos os medios de comunicación, en todas as televisións, e curiosamente en 12 horas xa pode ir o autobús a Busto. Un goberno que desautorízase a sí mesmo
en 12 horas e que non deixan de ser pois uns trileros políticos porque non ten outro adxetivo o que están facendo coa cidade. ¿Cree vostede que esta situación que se está vivindo en Bustos se está, bueno, pues vivindo noutras parroquias de Santiago? Estou convencido de que non, que hai que escoitar os veciños. Falas cos de Marrozos e compáranse con Boqueixón. Miran como están as pistas en Boqueixón, miran como están as nosas, o saneamento, as aceras, a traída, falas cos de Barciela e Cesar e compáranse con Oroso e con Copino, que está pasando por toda a cidade. E claro, os santiagueses do rural teñen que sentirse orgullosos de ser santiagueses do rural. Eso non está pasando. E nos comprometémonos. Cando gobernemos, un santiagués do rural non ten que ter envexa nin dos de Trazo, nin dos do Pino, nin os de Oroso, nin de Boqueixón, nin en ningún lado. Teñen que estar e sentirse orgullosos de ser santiagueses primeiro e segundo de ser santiagueses do rural. E eso hoxe non está pasando. Como decía Ramón, uns veciños, uns conciudadanos, uns santiagueses como a nós, chegou a indignación a tal punto que ameazan con deixar de ser santiagueses. Eso eu non o lembro, polo menos non teño o antecedente neste século XXI de algo parecido. Por certo, que esta mañán creo que tamén se refería vostede en roda de prensa aos orzamentos, os presupostos municipais, como é vostede, porque esta semana especial protagonismo, verdade, no pleno municipal. O que temos é un tripartito, Partido Socialista, Compostela Aberta e BNG, que, bueno, pois ninguén dubida de que se vanse a axudar entre eles máis alá, que non lle van a aprobar os orzamentos. Bueno, se a alcaldesa vincula os orzamentos a unha cuestión de confianza, que é o que pasa? Que durante un mes pódese decidir que haxa un novo alcalde. Aí onde se vai a ver ata onde chega a valentía do Partido Socialista e de non adscritos neste caso. Bueno, pois, se non están contentos coa alcaldesa e con este goberno, que as desfeitas que está montando semana tras semana, van a ter vostedes 30 días para deixar gobernar os que ganaron as eleccións. Imos ver aí a valentía. Non van ter esa valentía. E, polo tanto, volve a quedar demostrado que máis alá de gritar e de protestar, pois cando chega o momento da verdade, aí están os tres para axudarse. Partido Socialista, Compostela Aberta e BNG. E nas eleccións do 27 vai a ser igual. Partido Socialista, Compostela Aberta e BNG son exactamente o mesmo. Acabamos de vivilo os últimos anos e imos vivilo tamén esta semana. E, por tanto, pois haberá dúas opcións. O que sigan estes tres, independentemente de quen goberne, da igual, que sexa Partido Socialista, BNG, Compostela Aberta, ou apostar por unha alternativa de cambio, por un novo xeito de gobernar, e por un goberno da cidade diferente que, para iso traballamos, poidamos encabezarnos. Señor Berea, tamén hoxe noticia, bueno, son varias, pero poden unirse en unha, ese operativo antidroga en Santiago, no en Sánchez de Santiago, tamén en Vista Alegre, na que a Policía Nacional interviu 250 dosis de cocaína este pasado venres, que se suma a esta información que publica La Voz de Galicia. Dice que Santiago é a cidade galega con maior incremento da criminalidade de que existen estadísticas por cidades. Di esta información de Xurxo Melchor que, bueno, dende o 2013 os delitos creceron un 44,5% e comezaron a descontrolarse a partir de 2022. Precisamente tamén a pasada semana os veciños de o Avío Romaño se mostraban sorprendidos e alertados por unha persoa con unha barra de ferro na man, guantes, luvas negras, a plena luz del día, ás 12 do mediodía, todo o que parecía intentando forzar portas de vivendas. Bueno, pues dende aquí calquer comportamento sospeitoso que se poña en contacto coa policía. Non sei se de novo xurde esa necesidade de incrementar a seguridade, cámaras de videovixilancia en Santiago. En definitiva, como ve vostede estes datos de criminalidade e que valoración nos pode facer do que está pasando na cidade? Os ointes de Onda Cero saben, porque escoitan habitualmente o teu programa, que BNG e Compostela Aberta mentiron, porque aquí dixeron moitas veces que éramos uns alarmistas, que os que decían que a criminalidade estaba subindo, pois que estaban que non decíamos a verdade, que eso non era así, que exaxerábamos. Pois aí están os datos. Non son discutibles. Non é política, son números. Dende 2013, a cidade que máis
aumentou a súa criminalidade. É un dato que hai que apuntar. Dende 2022, BNG Compostela Aberta entraron os poucos meses, no 23, é dicir, no 23, no 24 e no 25, coincidindo con este goberno, descontrolouse. Por tanto, disparouse, multiplicouse a criminalidade. Creo que é momento de tomarse en serio este asunto. Nos levámoslo facendo dende o minuto 1. E non nos fan caso. Claro, decían que mentíamos. Aí teñen os datos. E, polo tanto, hai que ser contundentes, hai que ser serios e hai que ser solventes, porque a inseguridade, se non se corta dende o principio, eso vai a levar unha deriva, vai a ir acelerándose. E, por tanto, máis policía local, máis cámaras de videovixiancia, a día de hoxe non sabemos por que non conectan as que hai e por que non poñen máis iluminación, por suposto que máis iluminación, é o máis importante. Tomarse en serio este asunto, porque para eso están cobrando de todos os santiagueses. Decidiron gobernar a cidade e un dos problemas é a seguridade. Por tanto, que non mintan e se poñan canto antes a traballar. Señor Brenes, nos queda pouquiño tempo, pero bueno, vimos falando tamén deses datos de turismo, polo que estamos contando en Onda Cero Galicia, nos meses de decembro, xaneiro e febreiro, de novo, a Coruña superou a Santiago o número de turistas, de viaxeiros. Hai preocupación entre os hoteleiros composteláns, nos decía Esteban Iglesias, desde Unión Hoteleira de Santiago, que os datos son horrorosos. Non sei se podemos recuperar un corte hoteleros para que, bueno, pues podamos analizalo, porque nos decía Esteban Iglesias, os datos van a ser horrorosos de ocupación hoteleira en Santiago estes meses, sobre todo tamén que está aí a volta da esquina o peche do aeroporto de Lavacolla durante 35 días. Señor Berea, me gustaría un par de minutiños que escoitara que nos decía Esteban Iglesias con respecto á situación da ocupación hoteleira en Santiago a grandes rasgos. Semana Santa, entre luns santo e domingo de resurrección se espera un 50% de ocupación. Os días festivos, un 70%. Podría ser un pouquiño mellor a xuizo de Esteban Iglesias. De momento son promesas, no son realidades. Entonces, las realidades es que hemos perdido 55.000 viajeros en el mes de febrero con respecto al año pasado. Esos son casi más de 500 vuelos que en febrero del año pasado. En el año 25 hay que recordar que perdimos 500.000 pasajeros con respecto al año 24, es decir, el año 25 ya no fue bueno para la terminal de Santiago de Compostela, con lo cual son datos de una caída de actividad muy preocupante. Entonces, además, estas medidas parece que, bueno, que casi podemos decir que están en estudio. Mientras tanto, están pasando los meses y este trimestre en ocupación hotelera va a ser horroroso, porque los datos de enero publicados ya en el INE pues ya daban esa cifra de 16.000 pernoctaciones menos en la ciudad. Los datos de febrero no están publicados, pero seguro, desgraciadamente, que van a ser malos, y los de marzo igualmente. Entonces, bueno, esto afecta a toda a actividad de la ciudad. Bueno, eran dous planos. Estaba falando Esteban Iglesias da baixada do número de viaxeiros do aeroporto de Lavacolla, pero tamén estaba falando da baixada do número de pernoctacións en Santiago. Pois non se lle escapa a ninguén que aquí a principal representante desta cidade, dende que colleu o bastón de mando, pois dixo que o turismo sobraba, que había moita xente, que molestaban, que facían ruido. Hai que lembrar que a súa primeira medida en materia turística foi contratar a 3 persoas, porque aquí esquecemos moi rápido, era a medida estrela. Lembremos, 3 persoas que iban polo casco histórico cun sonómetro a ver canto ruido facían os turistas. Este é o nivel deste goberno. Falo dunha capital europea que ten na súa industria turística o 20% da riqueza da cidade. Bueno, pois estas son as medidas que denominei de chichinabo, porque son medidas de chichinabo, poñer a 3 persoas no casco histórico dunha capital europea a medir o ruido que fan os turistas. Bueno, pois esta é a xente que está ao mando da cidade. E cando veñen os problemas, cando veñen as turbulencias, pois non é que non fagan nada, é que están recollendo os froitos da súa incompetencia e da súa irresponsabilidade. Dende o minuto 1, BNG, Compostela Aberta e Alcaldesa, o único que fixeron foi poñer na diana aos nosos visitantes. Por tanto, querer facer unha cidade máis pequena, máis illada e máis encerrada en si mesma.
E Santiago nunca foi así. Non está no ADN dos santiagueses. Somos unha cidade aberta, unha cidade universal e unha cidade que quere estar en contacto con todo o mundo. Con este goberno está claro que é imposible. Don Borja Verea, portavoz municipal do Partido Popular. Agradecerlle, como sempre, como cada luns, estar connosco aquí en Onda Cero analizando a actualidade compostelana, que xa ve vostede que é poliédrica e con moitos asuntos. Señor Verea, moitísimas gracias. Un placer e un saúdo a todos os ointes. Moi amable. A 1:30 en punto.